O novo goberno de Outexa ten repartidas as áreas de traballo. Haberá dúas dedicacións exclusivas de 39.500 euros, unha para o alcalde e outra para Tono Camaño, que se fará cargo da área de deportes. A oposición puxo sobre a mesa o incremento do gasto político do novo executivo. O Salón de Plenos do Concello de Outes acolleu onte unha nova sesión presidida polo novo alcalde popular, Francisco Calo. A orde do día contaba con diferentes puntos e arrancou coa dación de contas sobre a formación da Xunta de Goberno Local e das áreas delegadas de cada concelleiro. Calo ostentará a alcaldía e as competencias en educación, turismo, patrimonio e cultura. Pola súa banda, Andrés Castro será o concelleiro delegado en obras e servizos, medio rural, asuntos do mar e eventos. O concelleiro delegado das áreas de urbanismo, desenvolvemento forestal, medio ambiente e coordinación de brigada de obras, Domingo Antonio Troncoso Martel. Concelleira delegada das áreas de Facenda e coordinación de personal, María Beatriz Molinos Vidal. Concelleiro delegado das áreas de deportes, José Antonio Camaño Lestón. Concelleira delegada das áreas de asuntos sociais e dependencia, igualdade e benestar, Ana Belén del Río González. E o concelleiro delegado das áreas de xuventude, festexos e protección civil, Carlos Leis Pedrosa. Este executivo contará con dúas dedicacións exclusivas e unha parcial. Determinar os cargos de alcaldía e o concelleiro delegado de deportes realicen as súas funcións en régimen de dedicación exclusiva. Determinar que o cargo de concelleiro delegado das áreas de urbanismo, desenvolvemento forestal, medio ambiente e coordinación de brigadas de obras realice as súas funcións en régimen de dedicación parcial ao 90%. O cargo de alcaldía percibirá unha retribución anual bruta de 39.500 euros. O cargo de concelleiro delegado de deportes percibirá unha retribución anual bruta de 39.500. O cargo de concelleiro delegado das áreas de urbanismo, desenvolvemento forestal, medio ambiente e coordinación de brigada de obras percibirá unha retribución anual bruta de 34.400 euros. Tamén se incluía neste punto que se votaría tras a intervención de todos os grupos o incremento das retribucións por asistir aos plenos ou ás comisións, medidas que Compromiso Outes definiu de rancias. Chamanos a atención o decreto no que o señor Calo cesa ao señor Camaño como membro da Xunta de Goberno Local e como segundo tenente de alcalde 3 semanas despois de nomealo. Será unha primeira crise deste goberno? Pode que sí ou pode que non. Polo momento, o que sabemos é que o señor Camaño vai seguir conservando a súa dedicación exclusiva, prácticamente o mesmo salario, pero reduce as súas competencias aproximadamente a 1/3 das que tiña. Apuntou que a creación da Comisión Xeral de Coordinación suporá un gasto anual de 14.400 euros, algo que non existía no anterior goberno municipal. Sempre nos opuxamos á existencia da Comisión de Coordinación, porque non parecenos unha fórmula creada única e exclusivamente para remunerar os concelleiros populares que non teñen dedicación. Outro dato importante é que duplican o importe da indemnización por asistir á Xunta de Goberno Local, que se celebra con periodicidade quincenal e dura, no mellor dos casos, unha media hora, polo que pasar a indemnización por asistir a ela de 60 a 120 euros parecenos exagerado. Sinalou tamén que se duplicaban áreas delegadas e recordou a situación na que se atopa o concelleiro Tono Camaño. Ao ser expulsado do Partido Socialista, os nomeamentos que se acordaron teñen que ser revocados. Estaremos vixiantes a ver se vostedes actúan en consecuencia, porque creo que houve novedades ao respecto. O vocero nacionalista Anxo Núñez recordou que os populares acusaron o anterior goberno de coalición de ser o máis alto da historia de Outes económicamente falando. A afirmación que considera enganosa é que agora sí que cumpre co executivo do PP. Hoxe debería se lles caer a cara de vergoña. Hoxe veñen aquí, justamente, a aprobar un aumento do gasto político do Concello de Outes e sí, tamén un aumento en salarios tendo en conta o bruto dos aprobados en xullo do ano pasado. E é que, efectivamente, vostedes aproban un salario con dedicación completa para o alcalde de 39.500 euros que compatibilizará co seu traballo como autónomo. O concelleiro que agora só é de deportes e que xa non terá a segunda tenencia de alcaldía despois de, efectivamente, alrededor de 2 ou 3 semanas, sabe Dios por qué, cobrará só como concelleiro de deportes unha dedicación completa.
E apunta que, ademais dos salarios, hai que sumar todo o que percibirán os concelleiros do Goberno coa recuperación da Comisión de Coordinación, o incremento das dietas á Xunta de Goberno local ou a asistencia aos plenos. Este goberno do Partido Popular, o concelleiro Tránsfuga, pois é o máis caro que o goberno progresista, que vostedes se cansaron de dicir que era o goberno máis caro da historia de Outes. Facendo unha estimación rápida, e digo estimación porque dentro desta relación de gastos políticos unha parte importante da que fan vostedes é variable, podendo haber reunións extraordinarias, como vinha dicindo, dá alrededor de 139.000 euros ao ano. Pola súa banda, ao ata de agora, o concelleiro socialista Tono Camaño afirmou que non ia facer uso da súa quenda de palabra, aínda que finalmente sí que amosou o seu punto de vista. Cando falamos da compatibilidade do señor alcalde, ou ex-alcalde, neste caso, non era contabilidade, era unha reducción da xornada laboral ou do seu soldo o 20%. Isto suponía o coller ou adquirir a súa digamos, a súa labor como docente na universidade, que iba deixar de vir certos días ao Concello. Iso supón que é o que eu defendí, que iba a deixar de estar atendido como tiña que estar atendido polo noso alcalde. Nada máis e moitas gracias. Antes de rematar, Calo afirmou que a entrega do seu equipo cara aos veciños e os seus cargos vai a ser absoluta. Este punto foi aprobado por 7 votos a favor e 6 abstencións de Compromiso Outes e BNG.